Boas tardes, benvidos todos e todas aos terceiros encontros de experiencias Educatic do Concello de Arteixo, no que participades os centros, basicamente os centros do término municipal, que estades incluídos no proxecto Arteixo Innovación. Sabedes que as jornadas son 3 días, hoxe empezamos o primeiro día que van a presentar parte dos centros de primaria, o CEIP San Xosé Obreiro, CEIP Arteixo, tamén os de infantil, Escola Infantil de Barrio Novo, e as unitarias Sur, Lagoa Larín Rorís. Despois de toda esta exposición por parte dos centros, teremos a exposición dos proxectos das AMPAs, que todos os anos organizamos en paralelo un concurso que les presentan ideas. Entón, o primeiro día dos encontros é cando eles fan a súa presentación dos proxectos. E, a última hora, estará con nós Anxo Carracedo. Decirvos tamén que en paralelo ao que se desenvolve aquí, hai actividades para nenos nas dos espellos, estamos con hoxe toca a tarde de robótica, e unha parte moi importante está na sala de exposicións. Temos un colaborador, un señor maior, que ten 75 anos, leva desde os 8 anos coleccionando, por eso titulamos Coleccionando Historia. Vale a pena que logo vos pasedes por ali, tamén vamos a facer despois unha pausa café, pero vale a pena que vos pasedes por ali porque hai toda unha historia da comunicación, da ciencia, de como evoluciona, lo que agora son os ordenadores, e antes eran cacharros que tiñen a súa utilidade. Vale a pena, ademais, o señor vai vos a ir explicando, chamase Narciso Vázquez, el vai vos contando todo o que ten ali. Ben, para empezar os encontros, contamos coa presencia de Celina Varela, concelleira de Relacións coa Comunidade Educativa do Concello de Arteixo, con don Fermín Álvarez, inspector xefe, e con Milagros Couto, inspectora de zona. Eles son os que van a facer a presentación dos terceiros encontros. Gracias. Boas tardes, profesoras, profesores, nais, pais, alumnas, alumnos e demais presentes no evento. Boas tardes tamén e agradecer a presencia dos nosos xefes, o inspector xefe Fermín e Milagros, a nosa inspectora de zona. Unha das competencias básicas para a formación integral do alumnado que se ten que desenrolar nos diferentes currículos é a competencia digital, que inclúe o uso das tecnoloxías en diferentes liñas de actuación. Conscientes dilo, alá polo ano 2000, o profesorado dos centros do Concello de Arteixo, da man da Fundación Amancio Ortega, vaia dende aquí o noso agradecemento, arrincaron un proxecto que pasados 17 anos continúa en marcha, agora co apoio do Concello. Hoxe inauguramos estas terceiras xornadas Arteixo Innovación, onde o profesorado e o alumnado dos centros compartirán algúns dos traballos do curso. As AMPAs, facendo partícipes ás familias do proceso educativo, aportarán as súas ideas de aplicacións tecnolóxicas. Contaremos con poñentes recoñecidos no ámbito educativo, solicitados polos diferentes centros educativos, como Anxo Carracedo, Luz Veloso e Rubén Molinero. Poderemos visitar na sala de exposicións a evolución en diferentes ámbitos, fogar, ciencia, música, comunicacións, gracias aos obxectos ofrecidos por Narciso Vázquez. Narciso é veciño de aquí, de Arteixo, e que sempre está disposto a mostrarnos aquelo que con esmero e cuidado conserva. Ademais, haberá actividades complementarias de robótica, códigos e unha mostra da recén inaugurada Escola de Cociña do IES de Sabón. Gracias a todos eles pola colaboración. Ademais, teremos o venres a clausura destas xornadas coa presenza de Cristina Castaño, muller, actriz galega, que nos explicará o vínculo das artes coa tecnoloxía. Creativa, artista e triunfadora, que mostra como tras o esforzo sempre chega a recompensa. Estará acompañada por Pablo Portavales, periodista galego, e poderemos, ademais, disfrutar da actuación do alumnado da Escola Municipal de Música. Seguidamente, os máis pequenos terán a oportunidade de ver unha mostra científica con diferentes talleres e experimentos. Todo este compendio de actividades pretende facer visible un traballo común de toda a comunidade educativa do Concello de Arteixo.
Vaian os nosos máis sinceros agradecementos a todas e todos os que fan este gran esforzo para que os nosos pequenos sexan un soño convertido en realidade. Moitas gracias e esperamos que todos estes días disfrutedes destas xornadas. Moitas gracias pola vosa asistencia e colaboración e traballo. Bueno, ahora Milagros vaivos tamén a decir unhas palabras. Boas tardes. Isto funciona, non? Bueno, como os anos anteriores, eu o único que pretendo é acompañarvos a todos e a todas as docentes, docentas, porque estades facendo unha gran labor cos nenos, o visualizades, e supoño que tedes a gran sorte de que a gran maioría de pais e nais vos acompañan. E a gran sorte de que os vosos traballos teñen un gran apoio, que é o apoio económico. Sin apoio económico non é posible nada. Polo tanto, tedes gran sorte, acompañar os nenos na súa vida diaria, sempre se lembrarán de todo o que facedes por eles, e iso é o gran importante. O único que temos que buscar é atopar na nosa vida de profesionais. Que os nenos teñan un gran recordo, unha gran lembranza do voso traballo. E nada máis. Boas tardes e seguiremos con vos o pouquín do tempo que nos queda. Fermín, jala agora. Ben, boas tardes a todos. Tócame entonces cerrar os parlamentos e declarar inaugurado os terceiros encontros de Arteixo e Innovación. Xa estiven en anos anteriores aquí neste salón maravilloso e no outro centro onde tamén me tocou inaugurar ou clausurar outras xornadas que se celebraban ali. Por iso, o que vos vou dicir, pois quizás xa mo istedes dicir antes. Eu creo que nestes casos a persoa que lle toca pois estes actos, o primeiro que debe de facer é agradecer moitas cousas. Primeiro, eu quero agradecerlle á Fundación Amancio Ortega, que evidentemente durante moito tempo fixo a gran aportación económica para que isto se pudera levar a cabo. Agora, o Concello de Arteixo, que continúa con esa labor extraordinaria de financiar estas actividades. Pero, por suposto, estes son os principais promotores destas actividades, pero eu creo que o agradecimento tamén hai que dedicalo, sobre todo, aos profesores que moven os alumnos e transmiten aos alumnos, que deben ser os grandes beneficiarios de todas estas actividades, e que lles transmiten os coñecementos, as indicacións para que poidan sacar proveito das novas tecnoloxías. Sempre que me toca, e tócame, pois, por suerte ou por desgracia, moitas veces, sempre que me toca meterme nestes actos e falar nestes actos, eu non quero deixar de agradecer a labor dos profesores que dedican as horas libres, non lectivas, a traballar polo ben dos alumnos, polo ben dos centros. Evidentemente, detrás desos profesores, evidentemente, ten que haber unhas xuntas directivas que os motivan, que os orientan e que os moven para participar nestas actividades. Evidentemente, nos centros educativos hai un papel fundamental que desempeñan as xuntas directivas e á cabeza desas xuntas directivas os directores. Por lo tanto, gracias tamén, directores, porque a vida dun centro depende moito das iniciativas de unha dirección e da capacidade para liderar e para orientar a esos colectivos de profesores que, repito, son o fundamental nestas actividades. Entón, despois dos agradecementos a todas as partes metidas neste lío, sí, tamén quero dicir a parte negativa para un inspector xefe. Levo 6 anos de inspector xefe e, claro, o inspector xefe dunha provincia tócalle unha labor que nunca lle resulta moi agradable cando chega a hora de pelearse cos inspectores
Milagros e máis eu non nos peleamos moito, non saquedes malas interpretacións. Pelearme cos inspectores cando os inspectores veñen a pedirme profesorado para os centros. O inspector xefe, digamos, é a persoa que ten que decidir, bueno, pois, tantos profesores para aquí, tantos profesores para ali. Eu espero que Milagros non me chame despois mentireiro, espero que non. Pero, desde logo, eu canto chega a hora de repartir os profesores para os centros de Arteixo, claro, doime, pero teñome que deixar levar porque este traballo que fan os inspectores de Arteixo nestas actividades, pois, de alguna forma, hai que compensar aos centros, a veces, pois, dándolle unha pequena propina de profesores. Pero, claro, das esa pequena propina que, efectivamente, representache un pouco de sacrificio no sentido de que, bueno, tes un número, tes uns recursos para toda a provincia e telos que repartir. Pero eu procuro sempre que Arteixo, pois, leve o profesorado necesario para estas actividades. Para min é un placer estar aquí inaugurando estas actividades e, bueno, pois tocame este ano, o mellor tocarame para o ano que ven, moitos non porque a xubilación está cerca, pero, bueno, sempre que me inviten a vir a Arteixo, virei encantado. Repito, gracias polo voso esforzo e quedan inaugurados estes terceiros encontros de innovación Arteixo. Moitas gracias.